Imaginen que pasan todo o ano organizando e aforrando para unhas vacacións e quedan sen elas porque a axencia pecha. Pois isto é o que lles pasou a 30 persoas que compraron as súas vacacións nunha axencia de Redondela. Este xoves manifestáronse polas rúas da vila. Piden a devolución dos cartos e que se faga xustiza polo perxuízo causado. Contrataron unha viaxe que nunca puideron realizar polo peche por sorpresa da axencia de viaxes. A Sicilia, un tour por todo Sicilia. ¿Cuántos días? Del 14 al 24 de... ¿no? Al 21 de... Eran 7 u 8 días, sí. ¿Cuánto lle custou a viaxe? 2.395 cada una. Tiñamos un viaxe a Lanzarote, creo que era do 9 ao 16 de outubro. A suspensión da viaxe foilles comunicada a través dunha mensaxe aos seus móviles, onde o dono da axencia recoñecía a débeda e comprometíase a pagala nun prazo de 6 meses. Bueno, pues que debido a problemas económicos no podía hacer el viaje y que reconocía la deuda y que esperaba en 6 meses poder devolvernoslo. Cheganos a través dun WhatsApp. Dun WhatsApp o día 4 de agosto, de que se suspende por razóns de forza maior, que non se pode realizar a viaxe, que reconoce o estado da deuda con nós. Os afectados constituíron unha plataforma para reclamar a devolución dos cartos. Este xoves manifestáronse en Redondela e pediron xustiza. Digo, las cuantías son mucho mayor de lo que él dice y nada. Él dice 36.000, vos 100.000 por lo menos. Sí, bueno, no puedo decir una cantidad, ¿vale? Pero 36.000 no, hablamos de 70.000, 80.000, 90.000 o 100.000. O propietario da axencia de viaxes atribúe o peche do negocio a un colapso económico a causa duns impagos. Os afectados xa presentaron unha denuncia por estafa.